Benvidos aos debates de Correo Televisión. Hoxe imos falar da palabra, porque ao final as palabras forman parte do noso día a día e coidámolas tanto como merecen, ou mellor non hai que prestarlle tanto atención ás palabras. Hoxe imos debatir sobre iso. Xa verán, é algo que lles compete a todos e a todas. Temos nesta mesa a Celia Recarei, que é editora de Irmás Cartoné. Benvida, Celia. Boas tardes. Temos tamén a Lorena Rei, que é mestra de literatura e lingua galega, é filóloga e discutíamos antes de comezar o programa si facía uso da súa filoloxía no seu día a día ou non. Eu considero que si, despois falaremos de por que considero que tes unha actitude constante de filóloga na túa vida. Benvida, Lorena. Gracias. Temos con nos a Ana Galloso, ela que representa como celebrity local. Exacto. Pero, ademais diso, Ana é estudante de xornalismo e utiliza moito a palabra no seu blog, sí. Mis cosas bonitas. Exactamente. Benvida, Ana. E temos a David Otero, que é enxeñeiro informático, para tamén desbotar ese tópico de que a xente que leo, a xente que se interesa polas letras, solamente, pois eso, é xente de letras e non xente de ciencias. Benvido. Boas tardes, Carlos. Por onde comezamos? As celebrities locais, non... Eu podo ceder a palabra, pero... Podemos comezar por... Pois pola primeira pregunta que facía antes, debemos de ter unha atención constante no uso da palabra, debemos de deixar que o idioma, que a lingua, vaya evolucionando con tranquilidade, sempre que cumprimos anos, sempre miramos os máis novos e os xiros lingüísticos que van facendo como que medo, non? Ti, por exemplo, comezamos con Lorena, que vive rodeada polo seu traballo de rapaces e rapazas de que anos? Pois entre os 13, 16, 17 anos. Ben, o sea que é un momento no que a lingua está viva. Efectivamente, non? A xente nova está moi influenciada, pois sobre todo agora polas redes sociais, as novas tecnoloxías, polo tanto as palabras cada vez son menos as que se utilizan. Non estaría de máis... Cada vez son menos. Eu creo que sí, que cada vez son menos. Cada vez a linguaxe é menor. Mira, por exemplo, vou poñer un exemplo. Moita xente sabe que David e máis eu somos amigos, non? E un día, pues, estábamos a comer e utilicei con alguén unha palabra que a outra persoa, que unha palabra que tampouco era tan complicada. Non recordo cal era. Sí, eu sí, pero a outra persoa quedou como, que me estás a dicir? E cando marchou, David omose un codazo e me di, home, é que elevaches o nivel da palabra, non? Utilizamos menos palabra, menos vocabulario. Tampouco vou aquí de que utilizo unha linguaxe como moi... Eu penso que non, que utilizamos palabras distintas porque o idioma está sempre adaptándose ás novas tendencias. Entón eu creo que non é que utilicemos menos, pode ser, sí que algunhas palabras están en desuso, pero introdúcense outras. Vale, vou poñer exemplo, sobre todo, lle dicía antes a Celia, antes de comezar o programa, que moitos dos exemplos non son castelán, porque é unha linguaxe maioritaria e máis entre a xente nova. Sería maravilloso que puidéramos discutir sobre o mal uso do galego, porque eso quería decir que se está utilizando moito, non? Pero bueno, entón, ao que vou, por exemplo, hai unha frase feita que se utiliza constantemente a día de hoxe, sobre todo na escrita, que é como un hashtag nas redes, que é unha palabra malsonante, non? Que di puta vida tete, e ese vida escríbese con B. Sí, pero é un pouco como eu non sei moi ben de onde ven o de puta vida tete, pero é un pouco como de ola que haxe, estas cousas, non? Que de vez en cando, que eu sempre interpreto de ola que haxe viñera por aquelo dolor e moi e tal, non? Eu sempre interpreto que veñen de algún personaxe ou de algunha anécdota. Entonces, sempre hai, de vez en cando, esas febres, non? Esas modas, pero que son bastante pasaxeiras. Sí, eu penso neste que... tipo de frases, eu penso que non duran tampouco demasiado. Sí, pero estou a pensar, por exemplo, no chef, en David Muñoz, non? Que escribe tamén David con B. Sí, bueno, eso xa é tontería. Claro, directamente. Eso xa é unha forma de querer ser único, non? Pero entón, algo así especial, bueno. Entón a lingua... neste caso encontro particularmente hortera. Claro, entón, pero quero dicir, tomamos demasiado en serio a lingua, non? Ás veces
temoslle como un respeto. Eu lembro a alguén que era unha persona maior, abriu Facebook, non? E me dicía, non vou escribir nada, E eu dicía, pero por que non va a escribir? E me dicía, se cometo faltas de ortografía... Claro, entón, para alguén maior, pode ser algo... ter unha falta de ortografía era, non sei, como peor da vida, non? E agora como que estamos como máis relaxados. Sí, pero eu tamén penso que eso é o número de oportunidades que tiña a xente de escribir antes e o número de oportunidades que ten a xente nova ou a xente que todavía está aprendendo a escribir, porque todos cometemos faltas de ortografía e nunca deixas de aprender e moitas veces, bueno, pues corrixeste máis, pero cando eres novo, sabrá Lorena mellor que nós, pero cando eres novo, pois había moitos exercicios que, bueno, pues facemos dictado, vamos facer aprender a escribir, non? Porque non é doado ás veces. Pois antes non había posibilidade de cometer erros, e se había posibilidade de cometer erros era nun ambiente moi cerrado, iba a velos moi pouca xente, e a xente que ia ver igual era o teu entorno de confianza ou podías ter a posibilidade de cambiálo, correxilo antes. Agora mesmo estás publicando en moi pouquiños caracteres, creo que son 140 ou 280, 280 agora con Twitter en algunhas contas, non? E aí podes meter a pata de maneira garrafal, pero xa non é que podes meter a pata e trabucarte, equivocarte, senón que vai estar aí, vai che perseguir sempre. Entón, a xente, igual que un erro unha vez na túa vida pésache moito, se cometes erros todas as veces, é un corrixe o outro, é dicir, o outro xa é o último, xa non pasa nada, fai 5 minutos, xa non existe, vamos ao inmediato, non? E ao final, eu penso que tamén así perdes o medo. Perdes o medo. Perdes o medo, pero eu aí sí que na escrita, e cando a escrita xa quere chegar a uns puntos profesionais, ainda que o vehículo non sexa o convencional, non? Que pode ser un libro, sí que a inmediatez é perigosa. Moi perigosa. Eu dicía de broma de Ana Celebrity Local, non? Non, decía de broma, pero o certo, pero o certo é que Ana, por exemplo, que ten textos reflexivos, onde ela, fai certo tipo de reflexións sobre varios temas no seu blog, eu estou seguro de que eses textos se publican despois de correxilos. Sí, a ver, eu sou consciente de que incluso agora, seguro que no blog hai textos con algún tipo de falta, non sei se de ortografía, pero de tipo gramatical seguro que habrá. Tamén creo que poden existir en textos de autores super recoñecidos. Pero o importante sempre é o acto de volver a ler e volver a ler outra vez, sin intentar sempre fixarse moito, porque hoxe é que o erro que quede aí ademais ten menos perdón, porque tedes outras ferramentas de consulta para non cometer eses erros. Tes un corrector xa que te está alarmando de que estás cometendo unha falta de ortografía, entón para min ten menos perdón que unha aboa fai 60 anos cometía unha falta nunha carta que lle mandaba ao seu mozo. Pero quizáis ese é o problema, é o que máis a min, por exemplo, me chama a atención, que se poidan chegar a cometer máis faltas, e que eu non son nada bandeirada das faltas de ortografía, cando hai máis formación. E que incluso, Como bandeirada, non che entendo. Que non son... Non, porque agora sí hai persoas que se expresan no sentido de decir que pasa, se en lugar de un V non usei o B. Quero dicir, para min hai certa gravidade niso, non? Hai un idioma, hai unhas normas, hai un elemento, unificador. Eu penso que é unha carta de presentación tamén dun, Aí así está. como a vestimenta. A palabra di moito de nós, ou pode ser un quen corte de pelo, somos. claro. Mira, estás recordando unha cousa que me pasou hai uns anos cun encargo de traducción, non? Era unha traducción que me estaba costando moito porque era unha traducción así técnica e tal, non era literaria. Pero estaba me costando bastante traducir e tal porque estaba o original moi mal expresado. Era unha persoa que sabía moito do seu, pero que se expresaba moi mal, moi descoidadamente, moi deslavazadamente. Curiosamente, eu non conocía o autor, coñecía o nome nada máis. Curiosamente, indagando, documentándome para a traducción, atopei unha foto do señoriño nun congreso e tal. Entón vin que o señoriño iba un pouco así deslavazado, tal, ca corbata, aí cun lamparón na corbata, tal. Digo, era polo da Cobrou sentido. Polo da tarxeta de presentación, non? Falaba del, sí. Fala del, a maneira de expresarse dunha persoa é un reflexo de como funciona esa cabeza tamén e de como funciona a globalidade desa persoa.
ás veces falta orde na expresión e cuidado porque falta orde no pensamento. Que a mí chama moita atención como perdimos, non? E tampouco tratase de demonizar nada, pero como perdimos que a xente maior que hai 80 anos non pudera ir á escola, por exemplo, unha das cousas que aspiraban na vida era aprender a ler e a escribir. Claro. Que era como básico, non? Poder ler o xornal, que era o que a maioría, ou os señores, porque isto era como un momento máis masculino, as novelas de Marquía Lafuente, non? Aquelas pequeñas. Elas tamén algunhas as de Corín Tellado, non? E poder escribir, non? Que era como un básico na vida. Que era un privilexio. Eu teño unha avoa que estudiou uns cursos para ser profesora, que despois nunca foi mestra, pero para ela foi todo un privilexio poder saber ler as guías de viaxe. Despois, cando iba de viaxe con 65 anos, para ela era algo único, as súas compañeras non o facían. Bolas dúas, por exemplo, traductora, filóloga, mestra, claro, a xente pode pensa que vos que traballades ca linguaxe non consultades un dicionario. Ui. O meu revés. Todos os días, a todas horas. Estás todo o día, non? Eu polo menos. Sí. Porque precisamente é a tua ferramenta de traballo. Ti tes que coidar de como te expresas e buscar, consultar, documentarte sobre aquilo que estás... Pero que pasou para que hai vos non, porque sodes bastante máis novos, pero hai uns anos cando Xerais sacou o primeiro dicionario, non? O Xerais da lingua, aquilo fora o agasallo daquel Nadal, non? Eu o teño, Claro, eu tamén. Todo o mundo era laranxa. Sí, laranxa, branco, sí. Claro, todo o mundo. E que pasou? Pasamos diso? A ver, claro, pasouse un pouco a comodidade de ter esas ferramentas en liña, non? A ver, teñen o seu aquele e son productivas tamén. Quizáis o mellor si falta formación nese sentido e non lle damos a importancia que ten e non formamos o mellor os nosos alumnos e alumnas niso, non? De que poden optar a mellorar a súa lingua pois usando o móvil ou usando... Eu pregunto, pode ser unha idea que a xente nova pense que cando escribes algo vais a sair toda a primeira, que non tens que buscar, que non tens que reescribir, que non tens que volver a ler algo. A inmediatez. Algo desa inmediatez. Efectivamente, non? Esa inmediatez extraída das redes sociais que cando vas facer algo que, pois como decías vos, que sodes profesionais disto e que tedes que, bueno, pois eu teño que mirar, escribo unha vez, repaso, volvo a escribir, repaso, mellor non me... Ao final non estamos preparando os nosos mozos e as nosas mozas para iso, non? Para ter algo traballado, ter algo feito e a partir de aí, pois, aprender que non o primeiro que che sae é o mellor, non? Tes que traballalo, tes que facer un análisis deso, non sei. Outro día falaba cunha amiga e dicíame que eu moitas veces para facer exercicios, bueno, ela dedicase ao dereito, utilizo moito o dicionario de sinónimos. Claro, falábamos con outro amigo que xa nos quedaba como moi lonxe o dicionario de sinónimos. Claro. Que son cousas que eu creo que os mozos e mozas de agora 14, 15 anos, como teñen todo eso a golpe de clic, tampouco fan o exercicio. Mesmo traballar con lápis e papel, non? Quero dicir, xa non o borrador non existe. E non existe porque hai en clases en que incluso traballan con tablets, quero dicir, non lle digas ti fai un borrador, pasa limpo, non? Imos a examinar isto, como está de estrutura, como está de coherencia, eso xa non... É todo visual, entón, pois... Tampouco se perde moito. O mellor é que a nostalgia que nos temos do que facíamos nos está empañando un pouco. Realmente non sei se é super necesario que volvan eles a ver os libros como se fose a única ferramenta ou é que o que temos que facer é educalos en que usen as que teñen e as usen ben. Non... De todos os xeitos, eu tamén creo que, a ver, hai unha cuestión de contexto, non? É dicir, o importante o mellor tampouco é ser hipercorrecto nunha conta de Twitter na que ti estás soltando aí o que che pasa pola cabeza. Bueno, pois, igual é un pouco de menos que metas unha falta de ortografía ou que te saldes unha preposición que tal, non? Tamén te digo, depende de quen sexa. Pero iso, a eso me refiro. Unha cousa é unha cousa que é un divertimento que non é unha conta profesional ou tal, depende do contexto, quen o estea empregando e para que, non? O sea, non é o mesmo pois os rapaces mandándose WhatsApp que, bueno, que... Sí, pero penso que sí que é importante, porque outro día Carlos Sainz gañou o seu segundo Dakar fai esta semana, non?
o seu fillo, que se chama Carlos Sainz, fixo unha carta aberta, non? Bueno, facía papá, felicidades, non é un exemplo. Eu puxeme a ler a carta, estaba nun xornal deportivo, estaba entrecomillado, polo tanto, deduzo que era a original, non? Non é que houbera tantas faltas de ortografía, é que había frases que non se podían entender. Claro, que ese é o problema, a expresión. Efectivamente, non é que o ves estaba en castelán, tú sentilde, cousas así, non? Son cousas que diste, bueno, pois o mellor podes escapar, pero se volves lelo, ves que non ten sentido a frase, non? Pero é curioso que agora que me veo a cabeza, polo que estás a dicir, que agora que está tan de moda a ortografía, non? A ortografía como clásica, non? Incluso os cuadernos Rubio sacaron unha nova versión. Esta caligrafía hai en moitísimos lugares, aquí en Compostela, por exemplo, Unitaria, que fan cursos de caligrafía, pero perdeuse a redacción. A redacción moito. Seguimos co mesmo, seguimos ca parte máis, non digo que sexa máis superficial, pero como a capa de arriba, non? Outro día, cando lle comentei a unha amiga que viña ao programa, díxome, é que vas dicir, Lorena? Se agora a palabra non importa nada, o que importa é a imaxe. Non é o poder da palabra, é o poder da imaxe. E digo, bueno, unha imaxe di moito, pero realmente, como comentaba antes Celia, as palabras delátannos. Eu creo que se ti cometes un erro, non, esa palabra queda aí para sempre. E por sempre. Non sei, creo que deberíamos ter un pouco máis de conciencia nese sentido. Sí, eu penso que tamén o importante é dicirlle aos mozos e mozas, e a todos os adultos tamén, non? Que unha ferramenta que te pode axudar moitísimo é ler. Porque eu creo que o 80% da xente que comete os erros está claro. Non lee, pero non lee nin o periódico, nin lee as cartas dos restaurantes, non, que non leemos, estamos así, vivimos con unha rapidez que non... Antes falábamos, Celia máis eu da cultura así como máis opresora, non? A cultura como máis sesuda, non? Esa cultura só para uns elexidos, non? E os dous chegamos elitista. Chegamos á conclusión de que éramos grandes defensores da cultura, non? Da cultura. Entón, sí que sempre se fala da xente non lé, pensamos que a xente non lé libros, que a xente debería ler libros. Efectivamente, es que eu non estou de acordo que a xente non lea, se a xente lee máis que nunca. Eu aí levo a contraria. A xente está todo o día mirando o móvil, lendo Twitter. Non, sí, pero están lendo titulares. Pero están lendo. O problema é o contido, non que lean ou que non lean. Eu penso que aí el tamaño importa. Bueno, aí sí, aí el tamaño importa. Eu penso quenes son as referencias. Non aprendemos a redactar, non se sabe redactar. Claro, se estamos falando de Twitter, non hai tempo. Ainda que sexan 240, 280. Ainda que sexan 280, canta xente hai, mira que isto repito de verdad como a cebola, o sea, canta xente hai que abre Facebook, ve un titular en Facebook e ponse a opinar debaixo do titular. Por non ler a noticia. Por non ler a nova e realmente o titular é un cebo. Sí, e logo este fenómeno do Facebook, que a min, eu ás veces entro en paranoia directamente, porque entras no Facebook e ves xente compartindo unha noticia que dis, pasa moito cas mortes e noticias deste tipo. Descansa en paz, fulanito. Digo, para mí que fulanito leva un par de anos mortos. Totalmente, sí. Claro, é que... Porque a xente, eso, ve o titular, non repara nin na data, nin tal, ping, pobriño, morreu tal, ou calquera outra noticia, non? Pero pasa moito cas de morte. Sí, a capacidade de prestar atención. É un pouco eso, non? Que falta lectura nese sentido. Lectura de, digamos, de... comprensiva, non? De longa, sí. Ti dixo do móvil, perdón, Lorena, nada. Ti dixo do móvil e aí eu vou entonar mea culpa. Eu cando collo un libro, non? Cando collo un libro e sento mal ler un libro, leo o libro, vale? A non ser que teña unhas descripcións que teñan 3 páxinas escribindo un campo, que aí sí que recoñezo que vou un pouco máis para diante, que non son nada de grandes descripcións, non? Pero normalmente leo un libro e teño como unha sensación, quizáis pola idade, como de respeto, non? O escritor pasou un traballo, eu presto atención. Pero cando abro unha nova, así me interese moito, como normalmente o momento da nova é que deixei, que acabei de comer, que vou pola rúa, que parei un momento, que entón recoñezo que eu non leo, vou como lendo cachos. Sí, vas saltando. Entón tampouco me estou fixando na redacción. Polo menos en pantalla. En pantalla, a mí pásame que se leo en pantalla fago moito iso.
se leo unha revista ou un Non, xornal ou aí tal, lemos. xa vas Claro. a... Sí, sí. Non Si sei son se exercicios da... distintos, prestas outro tipo de atención. Sí. Sí, será polo tema dos estímulos que tes na mesma pantalla, non? Que no libro non tes... A ver, o enxeñeiro, para algo mía que nos ve ter un enxeñeiro informático. No, pero os estímulos que tes, por exemplo, cando estás levando unha nova en un xornal ou cando estás vendo un Twitter ou cando estás vendo... Non tes só a nova. Tes o tweet ou a nova e logo tes... O banner, Sí, o tal, banner, tes a foto que che sube a outra persoa que tamén está seguindo que estás xusto debaixo. Cando estás en Facebook tes tes que coller 3 repolos que está na granxa que estás aquelo que non atendes. Entonces é máis difícil porque tes moitos estímulos. Por exemplo, en tecnoloxía sí que moitas veces evalúase que partes da pantalla son as máis importantes e que a xente ve primeiro para colocar aí os banners, os anuncios máis caros, non? Pois claro, porque hai estudos que demostran que a xente maior que non naceu coa tecnoloxía e os nativos digitais, que ainda que non me gusta moito este termo, pero a xove que sí, que xa naceu, teñen algoritmos, non son algoritmos, pero sí formas de ver a pantalla de maneira distinta. De maneira distinta, diferente. Por qué? Porque están acostumados dende pequenos a esos flashes de compra aquí ou merca ali ou tal, e son capaces de illarse diso. De ignorar. Sí. Vas a decir algo, apunta, Sí, porque teño que facer un pequeno anoto. parón. Apunta, Está apunta. todo. Non tenías que necesitamos facer un pequeno parón que non ten nada que ver co tema, pero que xa que estabas falando de Facebook e de fascinacións, non ten nada que ver co tema, Pero quero facer como unha mini inquisa. Todos tedes Facebook, non? Sí. Sí. Que teñen estes vídeos de Facebook de recetas de comida Ah. que levan o xaldre toda? E queixo, e e queixo, bacon. que te quedas así, Sí, sí, fascinado. Leva unhas porcalladas. Claro, todas, todo- pero Leva todos- palabras. Leva No, palabras. pero todos quedamos mirando Pero- para eles. Sí, eu esperas pregunto. a que acabe. A que A min acabe. pásame moito tamén. En Que esta. espero Eso sí que que acabe enganchan en bucle. para decir, Pero qué qué guarrada, porcallada. qué porcallada. pero o 90% Sí. das veces Piensas, digo, quero "Qué tomarlo, pero non... porcallada". Sí. No, eu pregunto, cantas deses fixeches? Ningún. Ah, claro. Pero que pensas ningún. que o que eres é... No, Eu, claro. sabes o que me pregunto moito? A mellor este momento cotilla. Sempre cando tes ou polo menos a min Sí. pásame, que tes determinadas amizades no Facebook que son as que sempre As que comparten sempre, as sí, cousas, sí, non? sí. E diste, ti, isto non o fas. O sea, eu hai xente... esto- Igual lanza unha precisamente indirecta que- para que alguén yo Pero que me faga. fascina, porque a base sempre é a mesma. Sí, o sea, Como se chama? O jaldre Sí, follado. sí, o follado. O follado, en galego é follado. O follado leva queixo, leva bechamel, Pero natas... despois están nas partes dulces están as de Nutella. Tamén, As de- tamén. no, Sí. Nutella, Con follado tamén. sí, Tens que todas ter- as súas Leite formas condensado, Sí, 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 todo. sí, sí. Descubrín a semana pasada en Pouco Instagram, calórico. hai un artista, agora non podo dicir o país porque non me lembro, pero que é boísima porque fai o mesmo, pero ela fai no con pintura. Entón fai un doce que conxela, non? Entón é un vídeo tras outro, engancha. Ti ves como esa piruleta, por exemplo, se vai desfacendo, non? Os típicos xeados que hai agora que a masa Sí, que sí, xa van sí, sí, cortando. sí, sí, sí. Pois ela fai iso coa súa obra de arte. Entón, pois ten, dende magdalenas a piruletas, se le fai, queda- entonces claro, despois o que fai coa paleta de pintar é mesturar todos os tons e Que maravilla. nace aí un novo Vale. ton de... Xa está, xa tivemos un momento de distensión. Sí. Volvemos. Tiñas os apuntes. Di, ¿dónde A ver, quedamos? Quedábamos... A ver, a min gustaríame... Centrar isto un Centrar pouco. isto. Despois de falar dos tasti chamas isto. Claro, tastis. Sí. A ver, que eu sempre digo, hai poucos Que dides os lectores... alumnos que despois ven Vounos ven- defender un claro, pouco. Por favor. Claro. Sí, vounos defender un pouco. E sempre lles digo que para min son lectores en potencia, porque, a ver, eu, por exemplo, na miña materia mandolle mínimo 3 libros. Vale? Que agora é libre da escolla, non? Ou ti ya... 2 títulos, poden elexir entre 2 títulos que lle dou. O sea, daslle dous e poden ser un ou outro. Sí, Vale. bueno, a maiores teñen a posibilidade de ler unha lectura, non me gusta, claro, voluntaria, obrigada, non, a palabra obrigatoria son, o imposto nunca nos entra polos ollos. De 10 libros, temos unha lista de 10, 12, ata 15 títulos, non? Entón, que acontece? Que lles digo, que vos sodes neste momento, se ledes os meus, sodes lectores de 6 libros de literatura galega. Claro. Non imos ao público adulto, ao lector adulto, non sei ata cantos adultos nun ano, en 9 meses, non? Que dura o curso escolar, cantos len Non, 6 libros. De literatura galega? De literatura galega, De xa. calquer tipo de literatura. Non, Sí. e aí isto engadimos os outros 3 de lingua española.
Quero decir que xa van en 9 libros. Claro, o Mira, Sí, sí, é sí. como Entón sí que se é un eles mes, non? leen, eles pero están lendo. Pero leen, a ver, claro, pero leen sempre cun punto de presión. Sí. Hai unha presión, eu creo que hai un pouco vai en contra a miña, pero igual os plans lectores que temos nos centros non son os axeitados, non? Eu estou no comprobando o feito de que o alumno se teña que examinar dunha lectura, aí non perde o ten prazer sentido, sí. por Claro. completo. Entón, pois, nese sentido, o labor dos clubs de lectura, levar a aula, non a historia de E outra que a lectura maneira, tiña que levar o diálogo, non? o diálogo, non? Eu estes días estivenlle proxectando imaxes, por exemplo, van ler Irmán do Vento, de Manuel Lourenço González, entón, pois, imaxes das consecuencias dunha guerra, e a partir de aí reflexionar un pouquiño. Claro, que se metan na historia, que eu recordo perfectamente unha profesora que tiven de literatura en, creo que segundo da ESO ou terceiro, e que nos contaba as historias de tal forma que invitaba a seguir lendo. É tan importante eso, o sea, que che metan así na historia. Creo que temos que ser un pouco contacontos, ao final, nese sentido. Sí, conseguir que sexa unha cousa atractiva e non unha obriga que basta que che digan que por narices. Sí, non pa ten que- moito non sentido, queres. cando é Pa algo que que pretendemos que sexa un hábito, non algo do que se examinen e se olviden, como nos pasou a todos. Hai lecturas que fixemos no colexio que eu penso Claro. que nin recordas que estiveches traballando Pero nela. bueno, ter esa bagaxe, non? E ler un libro que non che gusta, pois tamén crea en ti un razoamento despois crítico, que non? Que Sí, poidas opinar, pois esta lectura é boa ou a min gústame porque esta outra non me gustou absolutamente nada. Despois tamén depende do momento, porque ás veces Sí. facían che ler unhas cousas a unhas idades. Bueno, sí. Claro, facerche Os ler clásicos, con 12 anos, creo que eran 12, Celestina. a Celestina, xusto, a Celestina. Con 12 anos a Celestina. Cantar del mío Cid, bueno, claro. Claro, era... Sí, tens que ter unha vida case vivida para Claro, poder mira, entender. sempre conto a mesma historia. A primeira vez que oí Madame Bovary, dixen, pero isto que es? O sea, deixei ali de lado. A segunda vez que oí Madame Bovary, dixen, pero isto que é? O sea, deixei de lado. E a terceira vez pasaran xa uns anos que collín Madame Bovary, aparte lembrome que fue á praia, non tiña... Colle, este libro lo teño aquí en carril na casa, a ver se destaba e se non turmo na... O sea, engancheime. Pois seguramente as miñas vivencias, a miña idade, as miñas lecturas... Sí, sí, sí. A mí pasoume algo... Eu con Madame Bovary, precisamente, eu lino de todas as veces, pero eu creo que é un dos libros que máis relín ao longo da miña vida. O sea, teño que volver lelo. Pois probablemente. É iso, que de cada vez que o lín pareceume unha cousa moi distinta. Pero eso pasa, non? Ese que Porque un vas libro evolucionando está ben ti, escrito cando, non? Claro. Sí. Tío, vives de outra forma, por todo o que che pasa. Claro, e vas entendendo cousas, co mellor a primeira vez que o lees eres moi novo, Sí, non Claro. e non eres capaz de percibir determinados temas ou determinados matices e tal, non? Co paso do tempo vas... Sí, ao final falaba eu con un autor que xa non está, un autor galego, e dicíame que ele o que máis satisfacía non era que a xente entendese o que el quixera decir, o que el pretendía, non o que dúas veces lías o libro, senón que a xente cando lía o seu libro identificase cousas que el non puxera ali, pero que fosen capaces de razoalas de maneira que el dixera, claro, pois ten sentido. Pois claro, ti coas túas vivenzas e coa túa vida, eres capaz de extrapolar todas estas palabras e todo isto a certas momentos ou posicións que ti... E todo iso sí que así. A mí o único que me preocupa é, volvendo ao tema que falaba Lorena, de temos que facer que os xóvenes lean, temos que tamén ter en conta unha cousa que antes en contraposición sí que había moita máis xente que leía, os xóvenes leían moito máis, pero igual non había tanta competencia con ler un libro, non? Ora hai moito ocio diferente en canto a ler un Sí, libro. o que pasa que eu aí sí que che levo un pouco a contraria, porque sí que ler conleva tempo, ¿no? Conleva tempo, tamén depende do que leas, A novela gráfica léese moito máis rápido, pero si que ao final ver unha serie que ten 10 episodios de 58 minutos, son 580 minutos de... E hai quen está aí unha tarde entera. Claro. Sí, ou- pero estou de acordo, Son pero incapaz. o que superan facer moi ben estas empresas que se adican a iso é facilitar aos consumidores
a series. Pero si ti hoxe en día tes un aparello, que a min non me gusta, pero tes un Sí, aparello onde ti sí. descargas... O libro, non? Claro. O libro electrónico. E canta xente, sí que é verdade, canta xente ten ese libro electrónico na casa, canta xente un iPad ou un móvil, eso sí que, bueno, unha tablet. Tamén podes Sí ler, que claro. sí que no, para min sí que eso é totalmente certo, que se queres ler, tes todas as posibilidades. facilidades, Eu penso que sí. Sí, Pero pero penso que hai que poñer de moda a lectura. Efectivamente. Hai que poñer de moda a Exacto. lectura, Que non é atractivo. Hai que poñer de moda Ver a series en escribir. Netflix, por exemplo, Pero nos falábamoslo, perdón, sí, acaba. No, que digo que ver series en Netflix, antes ver series pois era, bueno, pois tal, cual, pero Costaba, chegaron estas plataformas e fixeron algo moi doado e algo como moi moderno, non? Bueno, Netflix, que facemos o sábado? Non saímos, poñemos Netflix. Ou, bueno, o HBO. É un hábito xa. Vítica lectura ten moito de individualidade. Tamén. Eso sí. Que para mí é unha maravilla. Pero falábamoslo Celia e Maiseu antes de comenzar, que hai unha editorial española que se chama Blackie Books e que ven sendo un pouco o Netflix da literatura, porque teñen unhas cubertas maravillosas, teñen a capacidade, eu sempre digo, pero Netflix todo o que proxecta é bo. No, claro que non. Pero vendencho todo como se fora unha maravilla. Pois Blackie fai iso, Sí, o sea, sí, consigue crear esa imaxe, Marketing, non? non? Sí. Sí, poñer Pero de hai que saber moda. facelo e é Totalmente. aplicar que eu creo que por eso destaca tanto Blackie Books no mercado, porque non é algo que históricamente se fixese moito, ese tipo de marketing para os libros. Pero eles, por exemplo, os libros collen. en España, en xeral, Sí. en Galicia tamén, sempre van como envoltos, sempre houve culturalmente unha tendencia a envolvelos nunha cousa, a leonxalos, Sí. a afastalos da xente en vez de achegalos. Da rúa. De Sí, sempre. sí. De sempre. É unha unha eiva que hai, é que o que falábamos antes, que costa moito sacar a xente diso. A xente parecelle que a literatura ten que ser unha cousa que Como ten para que toda estar a por vida. encima É que estou a pensar da xente da pé. como un moble antiguo, Sí, destos mobles que exacto. comprabas para toda a vida, Sí. non? Un valor. Entón ti comprabas un moble daqueles de castaño, non un chinero que poñías na... Luís XVI, non? Sí, o tiñas ali para os restos, non? Despois iban as fotos da boda, dos netos, iban chéndose aquelo. E os libros tamén, non? Comprabas un libro coleccións. para sempre. En cambio, esta xente fan libros de moda. Claro, sí. Democratizar a Sí. lectura, non? Estou a pensar... Sí, desenfadar un pouco, quitarlle... Eles volveron subir falábamoslo antes, a Gloria Fuertes. Sí. E cambiaron moitísimo a visión de Gloria Fuertes, non? Que había, Sí, non houve sei se... polémica, A non? polémica aquela de Sí. Javier Marías, non? Era Javier Marías. Sí. Creo que Sí, foi Javier Marías o que escribiu Ou un artigo que lle parecía fatal. Ou colleron Pipi Calzas Largas, que agora sacou Calandraca, que se chama Pipi Medias Longas. Claro, isto falaba un día en Couceiro con María, non? A importancia da palabra. Claro, que a nos parece medias longas, estos son os galegos. Sí. Pois calzas largas, quen Claro, utiliza claro. calzas en o É seu que día é a algo, día? sí, Sí, sí. obsoleto total. Claro, calzas, Sí. sí, que é unha cousa como... Pero que eu creo que xa cando se traduciu ao español No 70 ninguén utilizaba calzas. era xa obsoleto, vamos. Sí. Xa, non, Isto sería, non é que... sería un traductor mayor, non? Pobre traductor de Pipi Calzas Largas hasta ahora aquí nos debates do correo. Sí que lle soaría así como máis, pero... Fai falla moito traballo, dende logo competir, non, contra a imaxe, porque ao final estamos falando de Netflix e demais, pero é imaxe contra a palabra. Pero penso que o erro é ese, pensar imaxe contra. Claro, sí, no. exacto. Igual temos que que buscar poñela do lado, non de lado. Sí, cómpala, a palabra. Sí. E o mellor, pois iso, o mellor tamén incluso potenciar máis a banda deseñada, que é un xénero que está totalmente fora de... Sí. Non? E agora vin eu outro día a unha persoa que, bueno, é un divulgador científico, pero traballa en YouTube, ten canal en YouTube, é que hai unha cousa que pareceume moi interesante, que hai unha aplicación en unha rede social, que ahora mesmo non recordo o nome, pero que é moi interesante, na que a xente suscríbese, como a un canle ou a unha páxina, para elixir un libro. Entonces, elixe un libro de entre 3 ou 4 propostas, e a partir de aí, a persoa que modera esa canle, o que fai é, bueno, pois empezar como a un debate, non? Entonces a xente É pois como un compra club de lectura Moi virtual. interesante. É moi interesante. Esta persoa utiliza para temas de divulgación científica, para libros de carácter científico, pero creo que é moi interesante porque a maneira, o mellor, de
a chegar a xente, pero o mellor xente que, claro, non se teñen por que coñecer, é dicir, vais buscando por topics ou por temas, parece moi interesante. Bueno, conste que hai moitos youtubers, moitas youtubers. Booktubers, chámanse, Como se chama? non? Booktubers. Booktubers. O que pasa é que hai que recoñecer que a maioría son dun tipo de literatura... Infantil, juvenil, sí, ¿no? Así... ou como chama isto? Chick lit. Chick lit, sí, as Sí, novelas románticas, pero sí. é que eu tamén penso que é moi interesante o de Como non... te faz youtuber, booktuber? Pues non estaría mal. É que, a ver, tiles... Téñeme que regalar unha boa cámara. Claro, pero mira, tiles... Os Reis Magos do ano que ven. Tiles, porque es Sí, lectora. sí, sí. Tiles moi variado. Sí, Ti tes moi un variado. discurso propio. O cal? Si, eu leo dende a revista Hola ata Palomas. todos os libros que Agora a estás Palomas e que me co Premio apasiona. Nadal, claro, ahora Sí. estás co Premio Nadal. Bueno, co que anterior do Premio Sí, Nadal. pero eu penso que é moi importante o de non xulgar a literatura que se vende máis, non? Porque eu ás veces escoito así un discurso un pouco que me resulta bastante horrible. É que só que estás lendo nada, novelitas. Bueno, claro. pois que ben que lees novelitas e non Sí, que non lees nada. Porque eso tamén creo que a xente máis xoven lle axudaría a non sentirse, claro, hai textos que nin xente que está super preparada é capaz de abordar sen unha axuda, de Pero unha que explicación do uns texto. textos non matan a outros. Claro, pero é importante Claro. que un ninguén tipo se de sinta... vender literatura non mata a outra. No. Claro, pero- pero que eu creo que eso forma parte do que dicía eu antes, non? Dese costume de elevar a cultura é unha cousa inalcanzable, que tal. Sí, Sí, Claro, un se a discurso xente super que empeza a arrastrado. ler ou a xente nova que lee o que lle Cómics interesa ou ou que sí. lle cousas máis tal, lle estamos dicindo, bueno, sí. Sí, O sea, sí. cando non lees porque non lees, e cando lees é Claro. que o que ti lees é que tampouco é como Claro, se que non pero hai malas lecturas. Eso non Claro. pasa solo co mundo editorial e cos libros, pasa tamén co cine. Pero Tamén- no cine está máis democratizado. Sí, pero cantos blockbusters chegan ao final os premios os Oscars? Pero da igual, se os Oscars son un blockbuster. Claro, de por pero ao sí. final, Pero- pero ao final, pero ao final No, pero quero cantas dicirme- das películas que teñen máis recaudación ou máis recadación do ano 2017, Sí, pero cantas destas son, pois, o que dicía Celia, non? Boas para crítica ou que vanche Pero- cambiar a vida. pero da igual. E a xente aí sí que estou de Pero acordo contigo. conviven, pero Claro, a conviven. xente entende que hai público para todo e que nun momento podeche apetecer ver pois 120 Un pulsacións indie, sí. e outra Claro. Star Wars, o último Sí, sí, episodio de sí. Star Wars. Efectivamente. E non pasa nada, o que temos que conseguir é que isto pase ca literatura tamén, é dicir, que eso non pase nada de ler o último do, bueno, non vou dicir un nome, e despois o último Premio Nadal. Non vou dicir un título agora, pero un moi vendido é o último Premio Nadal. Ou... Por exemplo, eu dicía, que non quería deixalo pasar, que eu dicía que ti facías apoloxía da túa filoloxía, non? No teu día a día. E, por exemplo, o teu caso, e isto non é que o digas ti, isto eu teño visto en comentarios que che escribe a xente, e cousas así, ti últimamente tes así como unha vena tamén un pouco blogueira, non? Sí, aí estamos. Sí, pero blogueira un pouco xeral, un día Sí. falas dun trapito, outro día das unha receita O que me vai dun apetecendo, biscoito, sí. tal. O que se leva agora. Claro, entón unha rapaza, por exemplo, dicíache, que gusto que estés a contar todo isto en galego. Sí. De feito, E coidas moitas palabras. coidoas moito, moitísimo. A intención da conta é esa, non? Normalizar calquera cousa, dende a auga que bebes, porque elixes unha marca determinada, a, non sei, a un Que tal vai hábito... o esmalte, ben, non? O esmalte perfecto. Isto, se a siguen, lo bailó, se a siguen, saberán por que lle digo o do esmalte. É que por fin atopou unha marca que non se lle... Que duradeira, ademais, Porque non lle de duraban baixo nada, custo. ela invertía ali nas... Diñeiros. E ao final non foi cara, atopou unha... Pois si, dende estas cousas intrascendentes, non? O mellor, pois un día póñome un pouco máis seria e hoxe, por exemplo, aproveitei, pois mira, para falar da palabra, para falar de Anagnórise, para falar das letras galegas deste ano, do 2018, de María Victoria Moreno, e fixen un traballo tamén cos nenos de escrita. Só podían utilizar 100 palabras e deime conta de que a palabra para eles era importante, porque non había maneira de que escribisen só 100 palabras, precisaban moitas. Claro. Entón digo, pois mira, non? Sí, un exemplo. Mellor escrito, peor escrito, as palabras, dende logo, son un gran colector de información, non? E bueno. Bueno, se non vamos a perder cousas tan maravillosas como as declaracións de amor. Ai, sí, Ah, as cartas, as Tía, me notitas. gustas, xa está.
Sí, no, claro, é que... Non, unha carta, hai cousas que non claro, podes Ahora xa non se di así. La vecina rubia. Unha mensaxe directa por E que Instagram. ahora, efectivamente, Carlos, estás moi out. La vecina rubia, Carlos. E que perdimos ata... Ai, é maravilloso. E que perdimos ata escribir bien as de guapas, di sempre la vecina rubia. Pero ves? Sí. Sí, O que foi a vecina rubia cando Moi consulta, boa, moi Frase boa tamén de voz. moda, sí, esta, sí. cando consulta cousas que a RAE, e que claro, as ferramentas sí que Sí. están moi ben. Por exemplo, seguir en Twitter a RAE é maravillosa. Sí. O dicionario da RAG, a aplicación para o móvil, Sí. funciona tamén de E maravilla. os 10 términos máis buscados é unha cousa Os maravillosa. da RAG, O da RAG é unha cousa maravillosa. Sí, sí. Somos Como somos, verdad? somos caca culo pedo pis, eh? A verdade que sí, Verdade que sí. Pero, Que va a ser pero eso sí que ao final é moi divertido. E como aparece dende o que pasou con este boom novo que hubo de OT, non sei que versión é, pero a última edición de OT, que apareceu Sapo Concho. Sí. En Sí. todos, Qué maravilla. E a xente, Sí. ai, Sapo Concho. Sí. Que bo. Sapo Concho, hashtag en Twitter, Sapo Concho. Sí, é unha palabra galega que xa a xente en toda España está utilizando como Sí, para sí. referirse a unha persona Pero concreta. estou a pensar eu que maravilloso. as palabras con CH en galego, ao final, porque estaba pensando en chapapote, ainda que foi de outro momento moi Sí. moi concreto, pero chapapote, sapoconcho, o sea, Parece que nos hai. que sí, Sí, bueno, unha palabra, claro, cunha forma así, Sonoridade, unha non? sonoridade moi concreta, pero eu creo que ademais foi un acto super espontáneo do mozo aí nese momento. Sí. Bueno, houve dos momentos así, xa que falamos de algo que funcionou moi ben e que teñen moito que ver ca palabra ou co idioma, non? Que foi o sapoconcho, ou outra das concursantes, non sei cal delas era, que nun ensayo tocaba SES. SES, sí. Cantaba un dos temas de Sí, de SES, Tamén sí. está moi ben que a nosa palabra Sí, está que claro. non nos quedáramos en Andrés do Barro como É que é necesario, no, non? dos anos que isto sí que me chama moito atención necesario. porque temos formacións maravillosas pero xente que está a facer cousas increíbles e que claro, houve un momento nos 80 en que sí houve unha explosión de música, pero era música en castelán dende Galicia, pero que Galicia ao final... Pero é ao final é que é un reflexo de toda España, non hai programas Non, porque a os música, que... pero a música catalana sí que ao final a nos cheganos... Sí, pode chegar, pero realmente non se pon de moda un grupo que cante en catalán ou que cante en galego, porque tampouco hai, o sea, a música hoxe en día non tes programas de televisión os que ver música, hai moi poucos, hai un en que non tes oferta. Lugar, Sí, por exemplo. pero non tes oferta, hai moi poucos programas, e que realmente xa están noutros medios. Non sei se tamén interesa, estamos falando da palabra, pero interesa a música. Porque eu creo que antes había máis programas musicais, non? Pero Nos se consume de 80, outra forma, 90. outros... É que este sí, este é un tema máis Claro. máis complexo porque sí Sería que se máis complexo, consúmese de outro. de Eu outra penso que tamén maneira. hai sería para facer outro Sí, debate o falei moitas veces con músicos. O mundo da música sí que mudou constantemente. Claro. Aquel sentido que tiña un disco, non? Que era como Sí. unha peza, o sea, unha peza artística, porque tiña unha ian colocadas Sí. el aleatorio matou la música. Claro. O sea, Did you Nese kill the sentido, radio star? Claro. nese sentido supoño que os músicos tiveron que evolucionar tamén, Claro. É que- non? E o seu produto Claro, a eles non tivo lles que interesa a evolucionar. televisión tampouco. Pois neste Pero en cambio, sí sentido- que falamos da palabra e o certo é que o que se chamou durante moito tempo música indie, cada vez menos indie, pero Sí. estou pensando en Que é a música indie, ao estou final, falando sí. desde Lori Meyers, Super Submarina, Vetusta Sidoní. Morla, son grupos que ti lees as súas letras e realmente son letrazas. Son o sea, boas. Sí, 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 hai- moi hai- boas. hai palabra. Sí, non é, eu neso fíxome moitísimo, a mí entrame a música pola letra, a maior parte das veces. Son grupos que A min coidan depende da moitísimo. hora. Bueno, sí, vale, despacito tamén ás veces entra ben, pero sí que é certo, son grupos que coidan moitísimo. E logo son xente que ti, se os segues nas redes sociais, teñen unha maneira de expresarse, tamén comparten moito os libros que leen, é boísimo tamén eso para os seus seguidores, comparten cousas. Recomendovos unha cousa de humor e palabra, que un tipo, non sei quen era, que fixo como, que se chamaba hoxe en día un fío, non? Pero era en Facebook, analizando a letra de La Flaca, de Jarabe de de La Palo. Flaca. Vino outro día. Vino, Qué sí, bo, sí. Pero maravilloso, Sí, o sea, sí, de sí, cómo compartieron cómo unha comeza a cómo remata. Claro, o sea, claro, sí, sí. a importancia da palabra, de por que utilizan estas palabras nesta e acaba pois cuestionando incluso a metáfora que pode supoñer o nome do Si, outro día...
tamén falaban, escritei nun telexornal, da palabra, o importante que é a palabra, pois moitas veces o machista que é a palabra, non? Analizaban a letra de Manolo Escobar, e decía, non me gusta que los toros te pongas la minifalda, claro. E comparaban, pero con letras de agora, non? De temas de reggaetón latino. E claro, seguía existindo ese machismo, ese sexismo. Claro, reggaetón, non hai por onde collela. Claro. No, é que ao final, como evolucionamos, non? A palabra é un espello da sociedade, ao final, a palabra, se non se muda a sociedade... E reflita unha historia tamén, non? Claro. Como se expresaron os dantes, Claro. como se expresan de xeración en xeración, como chega a nós, como nós nos expresamos cos demais. E como se expresan os mozos e como non se expresan, é dicir, que esa realidade sigue patente, isto é unha pena, pero sigue sendo así, que sigue habendo este tema dende Manolo Escobar ata agora no reggaetón. Sí. Pero ahora xa para rematar. Para rematar. Ti es un pouco elitista en canto a palabra. Refírome. Escolle. Se alguén se escribe un WhatsApp con faltas de ortografía, Sí. Que pasa? Mudo. torce o fuciño. Bloquea. Torce o fuciño. Eu, se alguén me escribe un WhatsApp con falta de ortografía, depende da persoa que sexa e das súas circunstancias, pero, quero dicir, Sí, se me vale, escribe meu tío ou miña Sí, abuela, no, non no, ten claro. WhatsApp miña abuela, pero, Podes entender. pero entendámonos, Sí, hay que porque entender las igual hemos cosas. aquí un talibán, igual hemos aquí un non hai que xulgar. un talibán das Pero se tildes. escribe unha rapaza que che parece mona, Parece mona, é moi, para min é moi importante, ahora é moi atractivo que sepa falar e que sepa expresarse. a mí unha Con vez propiedade. Entendo perfectamente. Para a mí mí unha vez unha amiga filóloga díxenlle, é que escribe fatal. E me dixo, ten cuidado que eso se pega. Eso se pega. Sí, dixo, ten cuidado que eso Pois se non pega. quedaches moito porque No, ti quedei. escribes perfecto. Eu estou todo o día consultando, todo o día. Iso é bo. Pero ás veces, sabes o que me dá Esa rabia? ansia. Non, dame rabia cando penso, vale, en galego maravilla escríbese con B, non? E entón escribes maravilla, di. E alguén vai pensar que Ai, se a outra persoa se estou cometendo falta. Depende se a outra persoa, bueno, pero eso tamén che informa sobre esa Pero outra sí. persoa, Claro. sabe galego, Non con hai que esa... No, pero non uso nas redes ás veces, Que te sabes? tes que tantear ás veces. Claro, porque ás veces Sí. pues, son nas redes utilizando o galego como castelán, entón que subes algo, claro, claro, que se o deixas- e poño maravilla, porque o mellor estou poñendo queixa, non lle poño til, sabes, maravilla. O las en H. Claro, Sí, e digo, como que deben de pensar que teño así un momento. Pero Bueno. tampouco hai que demonizar os erros. Non, que Nada, o importante é que- que falemos, Sí. que escribamos, que consultemos, que ninguén o sabe todo. Para Bueno, nada. ti sí. Gracias. David Otero. Lo sabe todo. Lo sabe todo. Celia Recarei, un placer, moitísimas grazas. Regresa cando queiras. Nos encantados de recibir a Carlos, pero tamén de que veñas ti. Moitas grazas. Encantadísima tamén de ir. Lorena Rey, a seguir aí con Grans de Area, ao final Pues sí, fan a ver. montañas. Esperemos que sí. A seguir con ese activismo. Moitísimas grazas. Gracias a ti. Ana Galloso, próximamente Sí. booktuber. Booktuber, youtuber, todo o que sexa. Todo o que sexa. Sí, sí, sí. Pero sigue a escribir, que ahora levas, bueno, cos exames. Sí, levo unha época un pouco... Cos exames levas unha... Sí, pero é que eu hai que coidar, cando se pen... Sí, Hai que facelo poñerse. ben. Sí. E David Otero, segue a sabelo todo. Gracias, Carlos. Moitísimas grazas aos 4. Que ao final a lingua, como todo, é algo para prestarlle atención, pero que tampouco é algo que é como unha lousa, nin unha mochila que traemos cargando. É para desfrutar, como sempre, como de todas as cousas da vida. Que hai mil ferramentas ao noso redor para utilizar a palabra do mellor xeito. Nos marchamos, continúan ca programación de Correo Televisión. Sexan moi felices.